A tempada alta comeza para o sector turístico neste mes de xuño. As reservas xa están a multiplicarse nos hotéis, especialmente pros meses de xullo e agosto. As expectativas pros hoteleiros de Sanxenxo son moi boas. Bueno, a verdad que as previsións son boas, o ritmo das reservas está indo moi ben, incluso hai xa fechas dentro da primeira quincena de agosto que en algúns establecementos xa as teñen completas, pero bueno, aínda queda por vender, pero a verdade é que está indo a moi bon ritmo e aparte, bueno, que xa señalaba ao principio de ano que está habendo moita antelación nas reservas. Xa levamos desde primeiro de ano tendo moitas reservas de cara ao verán. Despois dos anos marcados pola pandemia, o verán anterior aínda había certas precaucións, esta época estival chega coa normalidade absoluta. As previsións do sector son as mellores, pero o adianto electoral ponnos en alerta. A priori pensamos que é negativo, o sea, vai ser negativo, non sabemos cuantificar en que medida, porque bueno, hai que esperar un pouco a ver que pasa, non? Ahora mismo non está habendo un ritmo de non está habendo cancelacións aínda ou xente tal, pero bueno, sí que está habendo algún cambio de fechas, se está dando o caso de algún establecemento de xente que a mellor tiña reservado do 22 ou do 21 ao 26 e bueno, a mellor pois pasa xa para pasar ese día, pasar a vir do 24 ao 31. As empresas toman medidas para que os visitantes non teñan medo á hora de pechar os seus viaxes e poidan cancelalos en caso de formar parte dunha mesa electoral. O sector aconsella pechar con axencias e con seguros para evitar que as cancelacións supoñan perdas. E bueno, ao final as políticas de cancelación que se están aplicando por Seral en Sanxenxo a maioría dos establecementos son bastante permisivas, é dicir, oscilan entre poder cancelar unha semana antes ou 2 días antes sin ningún tipo de penalización. Por lo tanto, se hai cancelacións, donde máis se van a producir é precisamente unha semana antes da fecha, porque a xente que ten ahora reservado se sabe que pode cancelar, non está apurado. Ata que non cheguen as convocatorias para asistir ás mesas electorais, non se saberá con exactitude canto afectará ao sector turístico. Aínda así, os hoteleiros manteñen a esperanza de que este vai a ser un bo verán tanto na afluencia de xente como na rendibilidade das empresas turísticas.